Só ten 17 anos, pero xa sabe o que gañar campeonatos de Europa e do mundo. Jacobo García, natural de Vila García, recibiu un homenaxe do seu concello polos éxitos acadados a tempada pasada. O alcalde da Vila considera que é un orgullo que o regatista leve o nome da Vila por todo o mundo. Por parte do Concello de Vila García, evidentemente, darlle as gracias a Jacobo porque xa con 17 anos está levando o nome da nosa cidade por todo o mundo, nada menos que campeón do mundo desa categoría de 4-20, como me estaba contando ahora que xa con 8 anos estaba neste deporte da vela, así que o seu esforzo mereceu a pena e un gran éxito para toda Vila García. Ademais, é un deporte que temos que potenciar todavía máis dende Vila García Arousa, porque unha cidade como Vila García, na que sempre decimos que ten que ser algo que nos diferencie, porque poucos sitios no mundo teñen as condicións que ten a nosa ría para navegar. O mozo agradeceu o apoio recibido polo concello e compartiu a súa felicidade polos títulos conseguidos. Moi feliz e orgulloso que, sobre todo despois de todo o esforzo, de todo o entreno durante todos os anos, poder lograr ganar o campeonato. O campeón xa se está preparando para os campeonatos de vela, tanto de España como de Europa, que terán lugar en Vila García. Bueno, esta semana aquí mesmo en Vila García temos o campeonato de España, que é un clasificatorio para o mundial e o europeo, que o europeo tamén aquí en Vila García. O Vila Garcián é consciente das dificultades que terá este ano ascender de sub-17 a sub-19. A pesar diso, o campeón agarda acadar un bo resultado no campeonato de España da vindeira fin de semana.